Boa, xente de ciencia. Atopámonos agora nunha zona de Cantil, o lugar máis exposto. Non é doado para ningún organismo vivir aquí, xa que os factores abióticos comentados na escena inicial, vento, salinidade, pendente, insolación e falta de sustrato, son levados aquí á máxima expresión. A escaseza de solo é máis que evidente a primeira ollada. A rocha aflora en gran parte da superficie do Cantil. De feito, aquí cobran vital importancia os liques, os primeiros seres capaces de colonizar a rocha núa. E ollo, non son plantas, senón unha asociación chamada simbiose, entre un fungo e unha alga. E grazas a eles comeza a sucesión ecolóxica, é dicir, a preparación do substrato para que poidan asentarse os seguintes organismos, os musgos e pequenas plantas pouco exixentes co solo. Os liques son ademais bioindicadores da contaminación, son en xeral tan sensibles a esta que a súa presenza e abundancia dirános moito da saúde da contorna.